Dicías antes que en Vigo como que hai como dous ou micros abertos, eu nunca fun a ningún micro aberto de stand-up, a verdade, fun a micros abertos de música, pero de stand-up non. Entendo que nos dous a maior parte dos cómicos que pasan por eses dous espazos fan humor en castelán. A maior parte sí, pero non todos. Quería reflexionar contigo sobre o tema da lingua, porque para mí falar un idioma, e joder, eu son mínimo bilingüe, logo xa o resto é un pouco aspiracional, non? Pero mínimo son bilingüe, e entón, para mí unha lingua non é solamente unha maneira de comunicarse, senón tamén unha maneira, bueno, todo o mundo o sabe, non? De observar o mundo, de estar na sociedade e de ter unha mirada posta sobre o que te rodea. E o propio léxico de cada lingua tamén condiciona un pouco a mirada que ter sobre o mundo. Tú percibes a hora de facer chistes isto? O sea, a hora de construir guións, percibes esta cuestión lingüística? Quero dicir, un guión teu que funciona ben en castelán funcionaría exactamente igual de ben en galego ou viceversa? Eu penso, no meu caso, sí, porque, pois, o que dicíamos antes, o humor negro e todo, sobre todo o que ten que ver coa morte, é moi galego, o sea, para min é parte absoluta da galeguidade. Este lado con el de vidro. Entón, sí que son temas que aquí o sea, que en Galiza, pero en galego, funcionan moi ben, por exemplo, sei que os meus chistes funcionan moi ben. Bueno, é que claro, son todo comunidades onde está o PP, pero quero dicir, en Galicia, Madrid e Valencia, polo que sexa, Joder, polo que sexa, menuda diagonal. Non pudiste hacer Galicia, Cantabria, Cataluña, non? Tú te decías así. seguramente o que eu fago en Andalucía non funcionará igual de ben, por, pois eso, por contexto social. En Canarias está por probar. Claro, aí veremos. Pero quitando, penso, volvendo da lingua, quitando o mellor xogos de palabras que precisan estar feitos pois ou en galego ou en castelán, no meu caso penso que non. Tamén é certo que, o sea, xa, eu cos compañeiros que temos e tal, por exemplo, Anxo, que agora está en Valencia, porque está facendo un doctorado, pero Anxo pareceme un dos mellores cómicos que hai en Galicia, fai o contido en galego, e aparte como super original, porque fai, que o mellor tamén é unha cousa que temos como autoimposta, fai humor que sae do convencional que ti esperas ver dunha persoa que fai humor en galego. Quero dicir, é como que temos esa idea de que está en galego, entón vai falar de mover os marcos, vai falar de tal... O sea, hai unha serie de convencionalismos que ao mesmo tempo son como moi costumbristas, que fan sempre, joder, os sketches do Land Rover, pois ao mellor 7 de cada 10 fan referencia ao mundo rural, de algunha ou outra maneira. Que eu entendo que hai un público e unhas audiencias moi concretas que están vendo iso. En realidade, quero dicir, tamén, claro, para mí é como moi complicado, porque está como a cousa de quero facer chistes que non teñen que ver co mundo rural, porque son máis que iso, pero por outro lado, se a túa realidade é a realidade de moitísimos galegos, porque non vas facer chistes que teñen que ver co mundo rural, entón é como esa que Se está ata certo punto descompensado, quero dicir, porque ao mellor aí sí que hai un tipo de humor que fai máis referencia ou que ten como protagonistas ao mundo rural de maneira constante, que a mí pareceme fantástico, que Claro. como sobre todo só faltaba, pero que ao mellor sí que hai como que está sobre representado en según que espazos. Claro, porque ti non esperas unha persoa que está facendo o monólogo en castelán empeza a falar diso. Claro. En cambio, se empeza a facelo en galego, pois xa vai falar de pois eso, mover os marcos, vai falar de taxugueira, sabes? Vai dicir todas esas cousas, pandeireta, bolboreta e tal. Non ten por qué. Xa. E tú como te sentiches máis porque claro, tú es castelán falante de maneira normal, en la que tamén son unha persoa alfabetizada, non? Claro. Bueno, non abundan, quero decir que si A mí tampouco. non tamén porque como, vale, a min sí, sei que se me nota que eu normalmente falo castelán, o sea que, en plan, acepto, sabes? Pero, por exemplo, a xente que estudou aquí, rollo, é obligatorio, quero dicir, non sei, bueno, iso, que parece increíble que haya xente que non sepa, sabe, polo menos saber, pero bueno, digo... Pois non, hai xente, por lo que sea, non sabe. No, pero estaba che dicindo iso, que ti es unha persoa que fai humor mayoritariamente en castelán, se cando pasaches pola tele e tuveches que facer esos sketches, se tuveches algunha dificultade engadida, non tanto por ser castelán falante, senón polo que dicíamos antes, non? O mellor este sketch que me prepararon para min ten un tipo de humor co que o mellor eu non me sinto demasiado cómoda ou non me sinto representada. A ver, afortunadamente, como que souberon ler a miña personaxe cómica, sempre caían, a ver, quitando algunha excepción, caían moitos sketches nos que, por exemplo, eu na final fixen de diablo. Era como, vale, perfectísimo para min, evidentemente, que he destruído o mundo. Claro, claro, entón sempre como que caían por aí. Non me sentín incómoda, a verdade, para iso. Sí que eu dábame conta de que eu falaba un galego distinto aos demais, pero porque eu falaba o galego da RAG. E sentíame absolutamente humillada conmigo mesma, en plan de, joder...
Pero si non é incorrecto, galego, que no, claro, pero- perfectamente... Pero decía, joder, se nota. Pero bueno. Bueno, logo poderíamos seguir falando de lingua moito tempo, pero eu tiña ganas de falar tamén un pouco da túa profesión, porque ti mesma te defines como cómica, aínda que estudaches xornalismo, empezaches a traballar en Faro de Vigo, se non me equivoco, e dai como que hai un momento na túa vida no que dis paso desta mierda, en plan, paso de estar metida nunha redacción e quiero apostar por mi sueño, ¿no? Que es unha cosa así un pouco... Muy americana. Sí, moi americana, ¿no? E que é facer comedia, facer rir a xente. Cando tes ese clic, en que momento dixeches na redacción do Faro, Dios mío, tierra, trágame, quiero salir de aquí? A ver, é que, claro, a cousa é, xa para empezar, eu cando estaba na carreira sempre dicía, a ver, eu quero radio, tele ou prensa escrita. Era como a miña última opción por detrás de absolutamente todo e acabei... Xa, bueno, eu quería facer comunicación, sí, pero bueno. Entón, vale, eu empecé, é que aparte eu non facía xornalismo como tal en Faro, eu estaba no departamento de Branding Content, entón eu facía publi reportaxes. Bueno, divertidísimo. Claro, e nin siquiera, eu non tiña esa cousa, porque todo o mundo, claro, en Faro traballa, absolutamente o 83% dos graduados en xornalismo en Santiago de Compostela están en Faro de Vigo, vale? Eu non coñecía a ninguén, todo o mundo, conoces a tal? Non, porque eu non salgo, eu non ia a cubrir eventos ou facer noticias, eu estaba 100% presencial na oficina, dende as 8:30 da mañá, e o que facía era chamar aos clientes, tal, enviábame as cousas, non saía de aí en ningún momento. Entón, ao principio, guai, porque como son Asperger, estaba rollo perfecto, isto ideal para min, aquí soa, tal, pero chegou un momento no que dixen, buah, me vou a suicidar. E dijiste, ya tengo mi primer monólogo. Pero foi como unha coincidencia de cousas que empezaban como a sair moitas cousas no ámbito da comedia e moitas non as podía coller porque tiña que estar presencialmente na oficina, porque a veces eu dicía, podo facer teletraballo, por favor, porque tal. No, bueno. Entón, como que empezou a pesarme máis dicir, jolín, teño naquele momento 29 anos, o meu último ano guai, ou agora ou nunca, porque con 30... No, pero bueno. Quiero decir, No, pero rollo como... que logo Ben Roy que xa ten casi 50, o sea que... Sei un momento. Sei un momento como para facer este tipo de cousas que era rollo deixar un traballo que... Porque en Vigo, Faro de Vigo e Citroën, funcionario, prácticamente. O sea, se empezas en Faro, acabas en Faro. Ou marchas ti ou non te botan, porque mira que eu fixen, pero nada. Non te botaron. Non había maneira. Entón dixen, pois non me queda outra que intentalo, pero pensei, mira, despois de Faro, será que un 36 non me, non? ¿Qué tal? Joder, bueno, si pensáis, a ver, quiero decir, hai downgrades peores. Que tal a industria do mundo da comedia en Galicia? Porque eu non a coñezo, honestamente, quero dicir, no mundo audiovisual, pues, faise comedia, faise humor, quizás dende outras ópticas, vais no mundo da ficción, pero o mundo de stand-up entendo que é un mundo como moi nas marxes, a priori, porque tampouco caixa como un circuito que digas de grandes salas como pode haber en grandes cidades, entón ao final estades como en pequenos sitios, open mics, en pequenos festivais de humor que se fan ou de comedia ou de stand-up en específico. Como se vive disto? A ver, claro, non se vive. Porque claro, ter un show propio ao final requiere, pues joder, pues ao mellor da visual, pues pode vender un teatro pequeno e tal, pero joder, ata certo punto estades nas marches, é complicado, ten que ser complicado vivir disto. Sí, ademais, a ver, agora xa como que se empeza a mover máis, porque isto é un pouco como a inmobiliaria, por exemplo. Hai como booms gigantescos, despois tal. Agora creo que estamos chegando a un boom outra vez, porque chegan todos os días como mensaxes de locais que queren empezar a facer circuito de comedia, porque claro, a xente non é idiota e saben que se a peña está escutando chistes vai beber máis. Entón, claro, dicen, podemos facer aquí tal. Entón, cada vez sí que empezan a haber máis cousas, pero é certo que a maior parte do que é, digamos, a miña xeración de cómicos non xeración de idade, non, pero rollo, os que estamos agora, sí que somos máis de opens que de shows grandes. Estamos, en Coruña está Feroz Comedy Club, en Santiago Demo, en a Estrada, que somente en verán On the Road Open Mic, claro, en Vigo somos
Claro, micro abierto e chingón. Somos como a P9 da comedia. Todo está na T9, sí. Somos, a escena somos nós, o sea, somos as mesmas 20 Eso de persoas. Gastriai, que está en Oimbra. Bueno, a mí encantaría actuar por Ourense, va, así, pero Por Ourense mío que por Oimbra. donde se No, me Oimbra paga, donde tamén. queiran. Oimbra tamén. Se me paga Lugo, encantaría. Lugo. Incluso que pasaría polo filtro de actuar en Lugo. O máster, fixen o máster en Lugo. Anda ese punto estar disposta a chegar. Fixen o máster en Lugo, se ve presencial, porque, O sea, claro, claro, hai que entregalas, pero vivir paga. solamente tiña que venir aquí para os exames, trouxeron os meus pais en coche, chegamos a Lugo, baixei do coche, no volvemos a venir. Te coges un bus. Y bueno, vale, tranquilos. A este sitio no vuelvo No volvemos a venir. Bueno, vale. No, me preguntache, es capaz, o sea, hoxe en día podes vivir da comedia? Se és unha persoa como a ti que te xa unha comunidade, pois 25.000 seguidores en Instagram, xente que te segue dende fai tempo, que segue os teus pasos. Tamén as miñas circunstancias, quero dicir, eu, pois, ao contrario que moitos dos meus compañeiros, non teño unha familia que sacar adiante, sabes? En plan, para min, o que eu gano coa comedia e coas cousas que vou facendo, a min chégame. Xa. Chégame agora, evidentemente non sei canto tempo poder ir manter isto se non vou subindo peldaños, pero por agora a min sí. Ahora, se ti queres ter, o sea, tamén teño un colchón porque ao final estiven en Faro moitos anos mentres vivía cos meus pais, entón eu fun recollendo, claro, sen colchón como a meirande parte das cousas que teñen que ver coa arte non podes facelas. Sobre todo é cuestión de suerte, tamén que pois dar o golpe no momento que toca. Pero pódese vivir, sí, chegado a un nivel, e pódese malvivir, sí, malvivir, sí. Malvivir, sí, ¿no? Malvivir, sí.